Que tal están? Moi boas noites. Comezamos a nosa tertulia do luns, centrada nos deportes da fin de semana. En este caso, a tertulia de hoxe vai ir centrada no fútbol, no Compostela. O Compostela que gañaba onte outro partido fronte ao Barbadás en San Lázaro, gañaba 2-0. E para comentar ese encontro e toda a trayectoria que leva a ese de Compostela, temos hoxe no plató a José Luis Iglesias, habitual nesta tertulia, xornalista del Correo Gallego. José Luis, benvido. Hola, boas noites. E hoxe acompáñanos como novidade Antonio Bermúdez, xornalista da cadena SER e seguidor de sempre da S de Compostela. Antonio, benvido. Moi buenas, gracias. E hoxe faltanos Gelucho, que non puido estar aquí, así que para a próxima pois falamos con el. E imos comezar por ese partido contra o Barbadás, 2-0 gañaban os homes de Freddy, outra vitoria que suma a S de Compostela, e agora sí podemos dicir que a S de Compostela está cumprindo co que se esperaba do equipo, non? Hombre, eu son dos que digo que ahora mismo a situación do Compostela pois é a que todo o mundo esperaba despois da plantilla que se formou en esta tempada. Bueno, pois máis ou menos unha regularidade como a que está montando ou a que está levando en estes momentos, o sea, decir que non está facendo nada do outro mundo e é o que máis ou menos todos pois creemos que cos xogadores que ten neste caso Freddy e antes Anxo, pois que creemos que é o normal. Antonio, como estás vendo agora a trayectoria do equipo? Bueno, pues, hombre, ha mejorado un poco con Freddy, pero yo creo que con la plantilla que tiene todavía tiene margen de mejora. Bueno, y decirlo esto cuando faltan tan solo 3 partidos para el final de la primera vuelta, pero queda todo eso, toda una segunda vuelta y todavía tiene que tener margen de mejora por plantilla, por algún jugador que todavía, bueno, pues está en enfermería y parece que en visos de reaparecer. Yo creo que ahora está dando un poquito del nivel que esperábamos de ellos, porque alguna gente me preguntaban si había tanta diferencia entre una plantilla del Compostela y del Racing de Ferrol. Será porque como conozco más el historial y el pasado de muchos de los jugadores del Compostela que los del Racing de Ferrol, si miras por historial y por oficio en categoría, en tercera división, en su peor categoría, yo creo que tiene hasta mejor plantilla el Compostela. Pero muchas veces no es el nombre o el talonario el que hace uno campeón. Y ahora el Compost pues está, desde que llegó Freddy, intentando ser entre él y el Celta, quien es el Real Madrid de la categoría. Porque el Barcelona es el Racing de Ferrol, por eso de los antes 11, ahora 12 puntos que lleva de diferencia de margen el Racing de Ferrol, que precisamente el día que fuimos a Ferrol, sobre el campo de la Malata no hubo esa diferencia que hay ahora de 12 puntos y aquel partido se acaba en empate, pues tampoco hubiera pasado nada. José Luis, ti tamén pensas que pode haber tanta diferencia entre eses dous plantéis, ese de Compostela e Racing, ou que realmente que o Racing comezou mellor e agora xa enganchou ese camiño? Vamos a ver, o Racing leva 12 puntos porque son os erros que cometeu o AS de Compostela en campos que non debía cometer. Entonces eu creo que a diferencia está aí. Despois, como ben apuntaba Antonio, en enfrentamento directo se demostrou de que un e outro máis ou menos están moi parexos, son dous equipos moi parexos, é dicir, posiblemente en plantilla, pois tamén estou de acordo con Antonio en que por plantilla posiblemente a S de Compostela teña mellor plantilla que o Racing de Ferrol, pero quizáis no que é o 11, no 11 pois eu a mellor apostaría un poquinho máis polo Racing, non? Ten un 11, ten 12 xogadores que a verdade que son xogadores con moita experiencia, que saben de que vai isto do fútbol, e posiblemente aí lle gane un poquinho. Pero bueno, me refiero que a diferencia dos 12 puntos son en errores que cometeu Compostela graves, como foi a derrota de Betanzos, como foi a derrota de Bouzas, como foi o sea, donde deixou puntos que non debía haberos deixado, como ahora se está demostrando, non? De que sí, que pode volver a perder en calquer momento, pero de que ahora mismo, bueno, pues o equipo vai con outra seguridade a enfrentar os partidos e, bueno, e ese é o que lle dá un pouco esa regularidade que está mostrando ahora. E aquí de que se trata ahora? Bueno, pues a ver si o Racing perde, si el cede en algún momento, entonces que o Compostela aproveite eso. Si non, bueno, pues o máis normal é que ao final de tempada o Racing pues sexa o campeón, que sexa o número 1 e que o Compostela pues que sexa o subcampeón. De todas formas, ver a clasificación e ver Racing, Compostela, Celta e Deportivo,
Supoño que dá unha satisfacción de ver que o Compostela está aí con eses equipos que se presumían xa que ian estar arriba, non? Sí, e, bueno, tamén un pouco para ver ou tentar cal é o cambio que fixo Freddy. Bueno, pois a ver se acaba a primeira volta, igualarían os dous, el ex técnico co novo técnico, en 9 encontros. Eu fai unhas xornadas decía que a prova de Freddy era a ver como pasaba o partido do Pontevedra, o do Celta e o das Pontes. Son os tres parciales que tiña que pasar o novo técnico. Bueno, aprobado el día de Pontevedra, sobresaliente frente ao Celta, o de Pichilucas, nota media sale notable, non? Pois a ver, agora hai que ganar en As Pontes, esperemos que tamén se lle gane, bueno, pois na casa Ordenes, que é o que queda, creo que se ha adelantado o partido o sábado, hai que xogar co Bergantiños. Entonces, bueno, final de primeira volta, o que si, bueno, se ves os números que vai sacando Freddy, o que melloraron moito o equipo é na diferencia de goles. Cando se marchou Anxo, pois estábamos en un 14-12. Era incomprensible o que facía o Compostela en San Lázaro, que ganaba e non encaixaba goles, salvo aqueles deshonrosos 3 goles que encajamos o día do 8-3. Logo, ese era un equipo. Vías o contrario, que ibas afora, non? Pois, o que pasou en Vigo, bueno, o que pasou en Betanzos, que bueno, que sí, que nos pita non sei que se un día un penalti, que se día un expulsado. Oiga, usted cando hasta o penalti que fixo? Ou hasta a expulsión? Porque o día de, por exemplo, en Betanzos todo o follón que se formou ca expulsión de Joselo, non? Bueno, oiga, usted no minuto 3 ganaba 3-0, 1-0. No minuto 3. A Joselo yo botan mediado do partido. Desde ese minuto hasta esa circunstancia, cantas veces tirou este entre os 3 paus? Usted colleu e seguiu a táctica de sempre. Ala, sogra o patadón. A ver se chega o balón a Joselo, mete 2-0 e prácticamente o Betanzos plega e se cansa. Pero non foi así, botanche o máximo goleador para fora e logo pues, cargas todo contra eso. Non. Hai que buscar as cousiñas de onde estaban. Onde estaban non sei, se era problema de vestuario, de malentendemento, pero había dos equipos, un que xogaba na casa e outro que xogaba fora. O de fora non xogaba nada. A nada. José Luis, ti que nota lle das a Freddy, entón, de momento? Hombre, vamos a ver, de momento a nota de Freddy pues, é alta porque desde que chegou pues, todo é positivo. Entonces, eu, si acaso, para mí a principal cualidade no cambio radica en que o equipo ahora controla o que é o partido en sí, é dicir que non está apuntaba Antonio antes, non? O día, os 3 goles deshonrosos do Londres, non? Que 8-3, e claro, a xente que non estuvo no campo, pois podía haber dito un espectáculo fabuloso e tal, e salimos a xente que estivemos ali no campo, bueno, pois con aquela, non sei, incertidumbre, dicir que se dura o partido media hora máis, como veramos quedado? Se veramos quedado 8-7 ou... 8-5 polo menos. 8-5 polo menos, é verdade. Entonces dices ti, bueno, pues ahora, por exemplo, pues, me dá a sensación, ou polo menos desde que Freddy colleu o equipo, que o equipo pode gañar 1-0, pero controla o partido. O rival non lle fai dano como lle facía, e non hai esas lagoas que había pues, no Compostela anterior, é dicir, que pasaba do excelente ao suspenso, pero radical. Entonces, bueno, pues ahora parece que hai un poquinho máis de regularidade, e eso para mí é o dato máis significativo desto. Coincido plenamente con a experiencia de Antonio, que se lle dá a experiencia dos moitos anos que levan isto, de que o equipo si ten moito marxen de maniobra e de mellora e tal. Eu o que digo é que, mira, agora vamos a ir levando a clasificación, meterse entre os 4 primeiros, e logo, cando chega a hora da verdade, que o equipo estea como ten que estar, é dicir, que estea para competir e para intentar, bueno, pues, dar ese salto de ascenso a segunda B que, de alguma maneira, é o que todo o mundo persigue en este club, ou polo menos é o gran objetivo do Compostela nesta tempada. E que, ademais, bueno, eu vin este ano, por suerte, todos os partidos menos o do Celta, que por un tema familiar non puden ir, e, bueno, que máis pensei que se iba a xogar en sábado, coa cantidad de partidos que ese día había en Vigo, e non foi así, entonces despois non puden cambiar os planes familiares. Viaxas a todos ti, non, Antonio? Sí, eu vin todos os partidos este ano de momento, salvo ese. A ver, o equipo de Freddy fai as mesmas cousas que facía con Anxo.
xoga co mesmo esquema, con 4, 2, 3, 1, que é Joselo, non? Unha variante que, bueno, eu non sei se tendría que xogar, por exemplo, Mariño, que me parece máis de corte defensivo que Gonzalo, que non sale nos periódicos como Joselo, pero que é o que move a manija. Digo, se este é o que move o balón e o que debe dar o pase, por que xoga cerca da defensa Mariño adelantado? Bueno, pois eso tamén o facía Anxo, unha vez cambiou, non? Meteu para atrás por fin a Mariño, en miña idea, mellor, como non son técnico, a Gonzalo. Fan o mismo os dous, vale? Siguen facendo outra cousa que facían xa con Anxo. Castiñeiras, Germán, se está Bautista no campo, Joselo, que é Altiño, esos van aos saques de esquina. O sea, cando saca un saque de esquina, os dous centrales, sean quen sea, Germán ou quen este con Castiñeiras, van ao remate. Oiga, pero seguimos co mesmo defecto que facíamos con Anxo. Se usted fai esa xogada, ten que ter planeado como vai sacar, quen vai golpear, pois non todas as veces tira a olla, a ver se aparece eso, Castiñeiras, porque a Salve le dá algo de cabeza, a ver se aparece Joselu, ou se Germán, pois está allí tamén e pode golpear para dentro. Non lo tienen ensayado. Ayer, en el partido de ayer, empezou sacando os saques de esquina Mariño, cuando, bueno, hacen los dos igual. Mariño, usted me lanza todas las faltas frontales a la portería. Y Gonzalo, usted me saca los saques de esquina. Ayer empezaron al revés, empezó sacando los saques de esquina Mariño, luego pasó a Gonzalo, y luego, curiosamente, el que tira la falta frontal, que va el primer gol, es Gonzalo. O sea, que hacemos lo mismo, pero es lo mismo que hacíamos antes. Pero entonces, ¿qué pasa? Es que ahora lo hacemos mejor. Y sobre todo, el equipo da la cara y tiene carácter, sobre todo en campo ajeno. Porque en San Lázaro, el campiño a los demás equipos que no entrenan como un Compostela, que entrenan casi, pues si por no decir, como un equipo profesional, se la hace bastante grande, ¿no? Entonces, bueno, pues yo, los datos es eso, lo que hemos mejorado muchísimo es en el apartado defensivo, ¿no? Desde que vino Freddy. Algo que obxetara esas reflexións de Antonio? No. Que non se enfade Freddy por estes análises. No. No, hombre, non se trata si Freddy en eso no se trata de enfadarse. Freddy, me imagino que habrá visto al Compostela, el patrón y el equipo valía. Lo único es que hizo que esa misma máquina funcionase mejor y nada más. Y los que la tienen que hacer, tú puedes hacer, aquí hay un señor que fue técnico en activo, tú en la pizarra ganas todos los partidos, ¿no? Teóricamente. Yo me acuerdo siempre de Carlos Toros, que siempre fue el primer entrenador que le vi un maletín con estos de las figuritas imantadas y mueves, ¿no? Sí. Como ves ahora en el baloncesto y en el fútbol sala. Pues yo es la primera que sabía a un técnico, de esto se choveo, de cuando llegamos a jugar en segunda vez, cuando se creó en segunda vez, casi nada. Antes de ayer casi. Bueno, el único partido que me dijo que hoy no gano en la pizarra es el día que vino el Atlético de Bilbao. Tengo un tío por la banda con que le meta 2, me los va a superar y encima dejo uno libre. Me dijo, antes de empezar, y efectivamente nos ganó el Atlético de Bilbao en Santa Isabel. Y Fred dice eso. El esquema ya está, los jugadores valen. Bueno, pues lo único que tengo es que estos señores tienen que rendir más de lo que rinde. Y ya está. Está claro, hombre, a plantilla da ese de Compostela ten un estilo e pouco vas a cambiar por unha sencilla razón. Gonzalo está xogando máis atrás. Eu ao mellor entendo que a colocación de Gonzalo e Mariño por diante, porque Mariño presionando fai máis dano que Gonzalo, non? Gonzalo ten as súas limitacións físicas no sentido de traballar, e en cambio ten un desplazamento de balón francamente moi bo, igual que Mariño, non? Pero Mariño, aparte de ter desplazamento de balón, bueno, pues, ten esa presión e esa mobilidade que ao mellor a Gonzalo lle costa un poquinho máis. Posiblemente aí radique o cambio. Despois, alineacións, exceptuando quen este lesionado ou quen está sancionado, pouco máis hai que facer, porque é que o equipo está feito para xogar desa maneira, non hai posibilidades de inventar cousas novas, non? E Freddy, hombre, eu entendo que Freddy é un entrenador listo, un home que xogou, hasta non fai moito xogaba o fútbol, era un home que xogaba en centro de campo e sabe como se manexa e onde se manexan os partidos, e ele en ese sentido, bueno, pues, de alguma maneira eu creo que lle está dando
un poquinho máis de liberdade táctica me refiero liberdade de acción dos xogadores. Con Anxo, ao mellor, estaban un pouco máis sujetos a movimientos sistemáticos, e iso a veces o xogador tamén chega un momento que bueno, psicolóxicamente lle empeza a mermar e se ofusca e non sai a gusto, non está contento no campo, e bueno, eu penso que ao mellor, bueno, pues esas foron as grandes diferencias e o que estamos vendo agora de, bueno, pues que é máis fácil. Despois, polo demais, jolín, hai que en portería temos un bon porteiro, como se o demostrou Adrián, defensa que llevamos a enseñar ahora aquí a Castiñeiras, que llevamos a enseñar a Germán, nos levamos unha excelente, bueno, pues alegría o ano pasado cando vimos que é un xogador e cada vez vai a máis, é dicir, pero que xa non é que Germán, é que traes a Rendo e está nas mesmas condicións que Germán, o sea, é dicir que é unha plantilla feita con 2 xogadores por posto. É que agora Manu Rodríguez non é o Manu Rodríguez que xogaba con Anxo, foi moito máis alá. Bueno, que Jacobo recuperou o que deixou de facer Peláez por a súa lesión, e cando saleu, bueno, pois non acababa de ser o que a mí me gustaba de Jacobo cando estaba no Santiago, que non sei nin que... Eso foi moi generoso. E Jacobo tamén tivo moitos problemas físicos. Dándolle, traspasándolle ou dándolle a carta de libertad e xando marchar ao Compostela, porque era un pouco, cando fixeron o fichaje, dixe que deixaba marchar a joya da corona do Santiago, pero volve a ser ahora un tipo importante aí de enganche, co cual cando veña Peláez se vai a ter que batir o cobre para recuperar o posto. Xa está aí a punto, Por eso decía que pouquiño a pouco hai barrejón de malogro, que bueno, que agora temos que botar un sprint, porque nos quedamos rezagados e ahora, amigo, o líder se escapou moi largo, dices, hombre, o que quero Compostela é xogar a fase de ascenso, sí, pero non é o mismo ir a unha zona eliminatoria, se perdes podes ir á repesca, que veña, unha eliminatoria, outra eliminatoria, e incluso, bueno, outro día estuve repasando, hoxe non tuve tempo, pero mirando os puntos que levan os que van de segundo nos grupos de terceira, o equipo gallego, o segundo, sea o Celta, sea o Compostela, non é tampouco dos mellores, claro, non sabes tampouco como é o nivel desas categorías, pero bueno, despois vas por esos campiños de Dios que crees que son un puebliño que casi nos conoce, como cando foi últimamente o ascenso do Compostela ou o ascenso do Cidade de Santiago, e chegas a Monzón ou chegas a un sitio que non casi tens que mirar no mapa onde está para ir ali, pero chegas ali e hai que ter cuidadiño que te poñen fora da circulación volando nunha fase de ascenso. Bueno, que as fases de ascenso, sobre todo a segunda B, son as máis complicadas, non? Sí, home, toda a fase de ascenso é complicada e en unha fase de ascenso, como non teñas sorte no sorteo, date por fastidiado porque a veces non é porque teñas o mellor equipo, influyen moitas circunstancias. De todas maneiras, eu quería comentar que, por exemplo, o Racing de Ferrol ten que pasar o seu bache, porque en toda a competición, todo o mundo ten o seu bache. Eu espero que o Compostela non volva a ter máis erros. E está claro, é dicir, con unha desventaxe de 12 puntos, ti ahora mesmo estás nunha situación en donde o mínimo error que cometas bueno, pues aumenta moito a súa trascendencia, non? Entonces, bueno, ese é o gran problema que ten, a intensidade que ten que ter o Compostela para non cometer máis erros. Ahora, eu confío que o Racing, pues, bueno, unha proba, pues, o Club Deportivo Boiro de Gelucho, que hoxe non está aquí o noso amigo Gelucho, bueno, iba viento en popa toda a vela, iba a ser campeón, pero sin baixar do autobús, e resulta que, bueno, pues aí están, 5 partidos seguidos sin gañar, e iso, bueno, pues a veces pasa, outras veces pasa en menos cantidad, pero eu son dos que digo que o Racing en algún momento ten que ter esas 2-3 semanas en donde 4 semanas incluso que ao mellor pues, que non é capaz de ganar os 4 partidos, que, oye, 2 empates e 2 derrotas, estamos falando xa de unha casi a diferencia que hai agora de 12 puntos que se fumou. Entonces, sí, bueno, o día que veño o Racio que ten que facer o Compostela non solamente ganarlle, son tamén darlle a volta a diferencia do marcador, que é remontable incluso o marcador para un final superiorista. Entonces, bueno, pues un marcador remontable en San Lázaro, que vamos presumindo de que poucos nos meteron gol, os 3 famosos, o do Pontevedra, e creo que nadie máis nos meteu gol en San Lázaro. Bueno, pois que non che metan, ganar 2-0, mandalos para Ferrol, pois bueno, pois un pouco feridos, non? Sí, e bueno, ademais é que non é o partido que sea
no último cuarto da Liga, non? Que é ao principio da segunda volta. É un pouco de frenalo. E se ten antes un patinaciño que lle vaya sacando tamén o... Bueno, pois ele estar aí arriba, e nós non podemos facer ningún... Estamos dicindo todo, o Madrid se non pode fallar máis, esperar a ver se se cansa Messi ou colla gripe. Bueno, pois eso é o que temos que esperar a nós. Non fallar nada, e que eles collan a gripe, un catarriño, un mal inicio de enero despois do parón ou o que sea, e aproveitalo. Un catarriño como os que collemos nós ali en San Lázaro, nas gradas, non? Falaba tamén antes, Antonio nomeou varias veces a Joselu, que é o goleador da S de Compostela, precisamente onte non marcaba Joselu, así que, por un lado, tamén unha alegría de ver que hai outras opcións, non, no equipo. Que non hai esa Joselu dependencia tan grande. Non, a vela haina, porque claro, non... A ver, un equipo que ten xogador, se mal non recuerdo, falo de memoria, que ainda non acabou a primeira volta, non xogou 2 partidos porque estuvo sancionado e leva 19 goles. Home, creo que tamén falo de memoria ahora mesmo, creo que meteu 4 de penalti, pero bueno, os penaltis tamén hai que metelos, que non os mete calquera, porque dice, non, e ademais temos o vicio, claro, que como é o máximo goleador, que tira o goleador para que siga sendo o máximo goleador. Entón, o máximo goleador tamén ten que ser bo tirando os penaltis. Bueno, pero ayer o titular é ese, que ganamos un partido, aunque sea en San Lázaro, sin que marcara Joselu estando Joselu en el campo. Cando ayer nos costou moitísimo, porque, bueno, eles viñan a defenderse, pero se organizaban 4-4, a veces 4-4-1-1, pero bueno, era igual. Eles o que querían era que correr o tempo, se que nos collían a contra, pois moi ben. Pero na primeira parte, mirando as estadísticas, tiramos dúas veces entre os 3 paus. E sacamos 11 saques de esquina. Eles fan 0-0. Eles tiran 2 tiros en todo o partido, non fan un solo saque de esquina, os 2 tiros fan na segunda parte, e de lexos, sin que Adrián tuvera que ser, non sei, Casillas para deter os tiros de Bardabar. Pero hasta ao final estuvo aí en incertidumbre. Cando metemos o segundo gol? No minuto 89. Ollo, e o Compostela, si pode, non debe estar no fío da navalla hasta o final, porque para a experiencia, o día do Pontevedra. Xa nos dábamos polo ganado, incluso lle dábamos de terreno que veñan, que vamos a ir ao contragolpe a meterlle o segundo, é unha jugada tonta, un penalti, Sí, que foi o que pasou o día do Pontevedra, é dicir, tiñas o partido máis ou menos atado, con un 0, xa co día fora contra o Vilalbés tamén tuveramos, bueno, supemos manexar un 0, pero é o que dices ti, cometes un pequeno erro, che empatan e despois a verdade é que o equipo contrario se crece e non hai forma de... Mira, un caso é dos partidos que ven fora, xa con Freddy, o día de Narón, ganamos un 0 rapidamente, nos ponemos no marcador un 0, este é o colista, de aquí nos vamos con un 4-0 para casa tranquilamente. Amigo, cada vez se crecía máis, se animaban máis os do Narón, e antes de resolver o partido tamén nos últimos minutos, pois el viejo Juanito con 42 anos nos tira, e Adrián aparece, senón nos meten un e xa veríamos depois se éramos capaces de rematar o partido cos 3 puntos. Pero bueno, o sea que canto antes resolvamos, mellor, na situación na que estamos, onde non se permite ningún fallo. De todas formas, volvendo un pouco ao que dicías ti da dependencia de Joselu, vamos a ver, o normal é que todo o mundo sepa que o Compostela depende de un goleador e para eso fichaches a Joselu, é dicir, como sería o género tonto dicir que si ti o Barcelona, que ti Madrid, tes a esos Benzema, tes a Messi no outro equipo e que estés esperando polos goles de Sergio Ramos ou de Piqué, é dicir, as cousas teñen unha lógica. O importante, eu creo que en este senso estáse descubrindo, oye, pois Jacobo está collendo a onda, quizás fose unha pena este chaval Diego Peláez, que no principio de temporada congeniaba moi ben, se entendía moi ben con Joselu, e aparte era un home que chegaba. Mano ahora mismo está facendo un pouco a función esa que ao mellor está prevista para Diego Peláez, e outro xogador que eu creo que ten que, a ver se dunha vez por todas o Dr. Márquez é capaz de conseguir de que Martín González, ese chaval, pois eu creo que é un diamante en bruto, que pasa que son rapaces como Jacobo, que viñan dunha preferente en donde, bueno, pois
a dinámica e a exigencia da categoría, pois claro, ahora chegas a estos niveles e son rapaces moi frágiles que rompen con suma facilidade, sobre todo David ou Martín, que ten moitos problemas físicos e sobre todo de tal, pero que a larga, no momento que esos rapaces adapten ao ritmo e que collan un pouquiño o que teñen que coller, pois que lle teñen que dar ese peso e sacarlle ao mesmo tempo a responsabilidade a Joselo, dicir que sí, vale, Joselo por aí, os rivais que se preocupen de Joselo, pero que nos temos 3, 4, 5 armas por aquí secundarias que nos poden resolver os partidos. Non sei se vai... Eu lle escoitei a Freddy que de momento refuerzos non, primeiro vou mirar o que teño, cando acaba a primeira volta despois falamos. Pois a ver, a mellor hai que tocala en algún sitio, non sei se tamén ou recuperar dentro da casa. de Antonio Quintero está en peso, pero bueno, valorar, dicir, bueno, hai que apuntalar algunha cousiña máis para, bueno, se non chegamos ao primeiro, polo menos chegar con un equipo fuerte a esa promoción, que, bueno, que todos pensamos que polo menos a promoción se ia eso agora Compostela, non? Se tiveramos o mellor 2.000 socios, igual estábamos... 11.000, como Oviedo. Pero me dá mala espiña de que non vai haber reforzos. Bueno, esperemos que non marche ninguén por o de pronto, non? No. Sí, hombre, que non sei... Bueno, non vexe ninguén aí, dous xogadores que están aí inéditos, como son Catú como se chama, Tachi, que, bueno, que están aí todavía. Por iso digo que, claro, tú dices, que Catú está pesado, que non sei que entrou e non fixo nada, que... Bueno, pues habrá que recuperalo, porque senón pouco temos. Tachi, se está mal físicamente, tuvo unha lesión, pues habrá que recuperalo. Es que temos fondo de armario ainda por encima. Hai que fichar na casa, claro, non? Temos fondo do armario, o sea, esa xente hai que recuperala. Tamén chegou Jimmy e non chegou a ese xogou, tuvo que esperar. O sea, de que se pode queixar, sea Anxo, sea Freddy, sea, non sei, quen se entrenador do Compostela que a plantilla que ten. O que ten é que traballala e concienciar a súa xente que isto é a terceira, que chega aquí o Compostela, como se mañán o penso o Racing, no, chega aquí o Racing de Ferrol, somos o líder, baixamos do coche, vamos a Bergantiños, teóricamente vamos a ganar aquí 3-0, sí, xa, espera un pouco. Exemplo do que estás dicindo, pues, por exemplo, o detalle, dicir, oye, Coleman foi un home básico no Compostela desde que chegou. Pues ahora mismo, sabedes que está xogando os 5 últimos minutos dos partidos, é dicir, David Louro lle pasa outro tanto do mismo, é dicir, que ese fondo de armario ao que ti aludes, a mí me dá a sensación, ou unha de dúas, ou cambias cromos, que podría ser unha posibilidade, de dicir, oye, chegado a hora de diciembre, bueno, pues, casos Catú ou algúns que non están entrando, e que cambias cromos, pero se siguen os mismos que están, eu entendo que non creo que haya reforzos para enero. Pero que haxa competencia dentro do equipo sempre é positivo, non? Para que se motiven todos. Sí, se motiven, e máis que teña recursos, porque chegarán as lesións, as tarjetas van sumando, Pepito coincide con Cintranito que son 2 baixas de tarjetas, máis un que ten a gripe ou que ten un golpe e non vai xogar, entón, bueno, para eso tens que ter fondo do armario. En eso sí que eu era dos que non entendía no momento cando as cousas iban mal, que se había expulsións, non? Porque era o caso pues, de Borja Facal, que había sido expulsado un par de veces, que si tal, e incluso sancións, lesións, e dicías, pero si hai plantilla suficiente, é dicir, como estamos poñendo a disculpa de que temos Joselo un día pues, que o sancionan 2 partidos? Non, é que non podemos poñer ningún tipo de disculpas. Ten que haber algunha outra razón pola que o equipo pues, non está facendo as cousas como ten que facelas. Entón, bueno, pues, agora, en principio, é o que pasa sempre, non? Cando as cousas van ben, hasta os lesionados resucitan e non hai hasta expulsións, son as mínimas, non? É dicir que, bueno, pero aí está. Pois sí, imos ter que rematar xa, pero antes de despedirnos, quería dar un salto á regional preferente para que me fagades unha valoración dese gran papel que están a facer tanto Grixoa como Bertamiráns, que están aí de Grixoa de líder e Bertamiráns de segundo na regional preferente norte. Bueno, un apuntamento pequeno. Por empezar por o Bertamiráns, ano pasado unha vez que entrevistei a Javi Touriño, dixo, tens que, pouco menos tens que falar co alcalde que ten que cerrar o campo, porque onde ganaba, onde era o líder era en campo ajeno. O que lle vai mal, según ele, xogar na casa. Bueno,
Pois iso este ano vai no corrixindo, aí está. Entroulle o que dicía José Luis, que tamén dá de chegar ao Racing. Entroulle ahora un poquinho a gripe ao equipo de Suso Moure, que hai que felicitalo, porque a campaña é espectacular, polo menos de momento. E, bueno, pois aí están os dous. Sin grandes presupuestos, equipos ben traballados, con ilusión, con xente que, bueno, que ten ganas, que colleu a onda de salida, cousa que colleu o Boiro, apagouse a luz, ou acabaron as pilas, non sei se as recargou este fin de semana. Non sabemos, bueno, Gelucho non veu hoxe por aí. Bueno, pois nada, estará recargando as pilas dos xogadores ou agora xa dou ca tecla e volve a funcionar. E José Luis, que pensas? Vamos a ver, eu apunto, o Grixoa estamos, o sea, en principio se chegou a falar de que ao mellor que era a novedad, que era tal. O Grixoa fixo un bon equipo, e son dos que digo que se vai a manter aí, porque Suso é dos que non baixa o listón, é dos que traballa, e o Bertamiráns, bueno, pois o Bertamiráns me dá a sensación de que tamén vai a competir, porque os equipos de Javier Teuniño tamén competiron. E o único que me queda a duda un pouco é de, bueno, eu penso que o Boiro ten que recuperar o terreno perdido, e despois, bueno, pues, Sallas, Laracha, están aí, incluso, pues, se queremos algún equipo destes de Lugo, Ribadeo, bueno, pues están aí e van a darlle un pouco de color á competición, pero eu aposto moito por os 3-4 equipos que temos aquí na comarca, e entre esos 4 equipos, para min, van a estar os 2 postos de ascenso. Pois con esta valoración sobre a regional preferente, sobre ese gran papel que están a facer o Grixoa e o Bertamiráns, rematamos, darlle a noraboa tamén ao Obradoiro, que gañaba onte nunha cancha complicada, na cancha do Unicaja, seguen os de Moncho Fernández ben nesta Liga ACB, ou Liga Andesa, e nada, José Luis, Antonio, moitísimas grazas. A derrota do Santiago Fusar. A primeira foi a mancha un pouquiño desta fin de semana redonda. Despois de 10 partidos oficiales entre Copa de España, Copa Galicia e Liga, a primeira derrota, empezamos con derrota a temporada que foi na Supercopa na Coruña. Canto máis preto xogamos da casa, a primeira para casa. Pero bueno, pero non hai nada que reprocharle, porque un gran papel. Que reprocharle. O Obradoiro, bueno, pois creo que nesta semana vai ser declarado persona non grata en Málaga, porque as dúas veces que fomos ali, patapum. E Corbacho tenlle xurada tamén a ese equipo. Pois José Luis e Antonio, moitísimas grazas por estar aquí, e ata a próxima, cando queirades. Hasta a próxima. E nos voltamos mañá con máis deportes. Graciñas por atendernos.